Bueno, en relación á Plaza de Bastos, como xa trasladamos estes días, para nós é unha obra importante na que temos centrado bastantes esforzos e bastante dedicación. Eu creo que vai ser unha obra fundamental e importante para todos, e por eso, como queremos que sea unha obra importante e que sea unha obra de todos e para todos, queremos dar unha participación pública a todos os veciños da Estrada. Estamos traballando e diseñando un pouco o plan de información, a proposta que llevamos a presentar, sobre a que nos gustaría que todo o mundo pudese traballar sobre ela, e a partir de aí queremos que sea un proceso completamente aberto, participativo, e que todo o mundo se sinta implicado e representado por esa obra, non? Por eso, unha parte importante dos nosos esforzos nestes próximos meses serán abrir a todo o mundo ese proceso de participación pública, incluso facer mesas redondas, charlas, coloquios, abrir algún foro de debate e sobre todo que tamén que participen no que é a imaxe estética, na estética exterior, na estética interior e nas funcionalidades que vai a ter esa Plaza de Bastos, non? Nas distintas funcións que pode aportar á sociedade. Por eso creo que vamos a facer un esforzo importante aí, e me gustaría e lle pediría a todos os veciños que tuveran esa inquietud e pois que nos fagan chegar as súas propostas, que desde logo serán estudiadas con moita ilusión por parte deste goberno, e aquelas que sexan factibles pois incorporadas ao proxecto, non? Para que sexa o proxecto de todos e o proxecto para todos. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, centro comercial aberto.